Para este tipo de prácticas debemos ter unha serie de precaucións para que o sexo sexa pracenteiro e seguro. Número 1. O ano non lubrica de xeito natural, como si o fai a vaxina, polo que é imprescindible utilizar lubricante, preferiblemente con base de auga, para que sexa compatible cos preservativos. Número 2. O uso de preservativo é moi importante. O sexo anal ten un maior risco de transmisión de ITS, xa que a pel e a mucosa desta zona son moi sensibles. Ademais, se despois queremos practicar sexo oral ou vaginal, debemos cambiar este preservativo para evitar a transferencia de bacterias e infeccións. Número 3. Aínda que non é estrictamente obrigatorio, unha ducha ou unha limpieza pode facer esta experiencia máis cómoda. Número 4. É importante estar relaxado e facelo de forma progresiva, respectando os tempos da outra persoa. E como en toda experiencia, o máis importante é a comunicación e o consentimento.